Por lo tanto, desde o Goberno imos consolidar a nosa aposta polo autoemprego feminino a través dunha liña especializada en proxectos de I+D+I liderados por mulleres. E tamén reforzaremos os criterios de igualdade de xénero nas convocatorias das axudas da Axencia Galega de Innovación para unidades e proxectos de investigación nos centros tecnolóxicos e tamén nas empresas, valorando non só a presenza femenina nos equipos de traballo, senón tamén, e moi especialmente, a inclusión de mulleres como coordinadoras ou investigadoras principais.